como publicar o teu primeiro libro en gallego. Carallo, carallo, que boa estás, carallo. Publicando. Supoño que se clicaches neste vídeo, supoño que porque queríades unha resposta máis concreta. Bueno, pois deixadme presentarme. Hola, son Anso, autor de A Princesa Dourada, novela publicada por Boadicea este novembro. E, se queredes, pois podo compartiros un pouco do que logrén, da información que recaben durante o proceso non deste libro, senón prácticamente de que empecen a escribir. O primeiro de todo, cando empezades a escribir coa intención de publicar é saber que estás escribindo. Ao final, eche como a todo, se ti estás escribindo unha novela romántica ou se estás escribindo un drama social increíble que está formado en forma de poema épico, pois probablemente as editoriais sean diferentes as que busques. Non o mesmo escribir nin en recta reaccionista, nin con normativa, nin facelo como che saia do papo ou como se foras unha persona escribindo un WhatsApp borracha, que iso lícito. Seguro que algún fanzine vendes escribindo así, non te preocupes. Pero bueno, o primeiro é todo localizar eso. Que teño na miña man? Teatro, poesía, obra, tal. Que eso supoño que tampouco é difícil de asimilar. Logo, vas ás editoriais. E dire, eu entendo que haxa moita xente que é acostumada ás editoriais españolas ou que tal só coñece Galaxia ou Xerais. Eso é a superficie totalmente da literatura que hai e das editoriais que hai. Se queredes inmiscuirvos, o máis lóxico, o máis normal é coller a vosa obra, ver que xénero é, ver como é, ver que máis obras hai en gallego publicadas así, e dicir, pois vou coller e ir a estes editores ou a estes outros. Tampouco é moi difícil, se ides ao Consorcio Editorial Galego, ides a topar unha listaxe con un montón de editoriais que a maioría son bastante boas e a maioría tan a man en todos lados, en calquera librería ou en calquera biblioteca ou no Corte Inglés ou en Amazon ou onde queirades. O conto é saber a que mandas. É o que che digo, eu cando tive buscando e filtrando, eu encontrei en editoriais que te publicaban unha cousa e que che publicaban outra de forma moi diferente, incluso falando coa miña editora, Alba Rozas, que escribiu esta novela entre outras obras, ela falando do tema, ela me comentaba como chegaban obras que non tiñan nada ou escasamente nada que ver co tipo que buscaban. Ademais, non só é un tema de xénero ou de tal, senón que tedes que aportar vos e de como queredes aportar. Pero bueno, esas preguntas entendo que ata certo punto son un pouco de caixón, un pouco de calquera libro, ou de calquera vídeo que veredes sobre este tema. O conto. Que vos quero explicar eu? Que vos quero dicir eu? A historia de como publiquei isto, de como collín e nasí isto. A realidade é que eu, dende bachelato por aí, eu xa estaba escribindo coas ideas de intentar publicar e tal, facía relatos e me curraba e facía mini novelas, tal, e iba mandei a todo o mundo, a Rinoceronte, a Editorial, a Xerais, a Galaxia, a Edicións Positivas, a que máis? A calquera. O sea, eu creo que non lle manden a editoriais de dicionarios de milagro. Eso tamén é algo que evitades. Non mandedes a vosa obra a editoriais que non teñen nada que ver, pero non o que dixen antes, é que eu me encontro con xente que lle manda obras a editoriais que levan 10 anos en publicar un libro porque está a página web aí e digo, non fades, estás trajando o voso tempo del. É o que fixen durante moito tempo realmente. Metralleta, lanzar a todos lados. Eso, ao final, ten de efectivo o que ten. Tampouco te esperes cazar patos disparando aire sen ver nada. Pois isto é igual. Eu, despois de moito tempo mandando, naciu esta editorial, que é Boadicea Editora. Eu xa de antes escribía fantasía urbana, tal, e a min, xa solo como fan, que creo que unha forma sana de acercarte á literatura e non como algunha xente que a mellor non lee e quere escribir, eu collín e fun a súa presentación en Coruña con un amigo meu e dixen, buah, que guapo, unha editorial de fantasía, porque, para que non o saiba, ata ese momento a fantasía estaba caput. Contos extraños, que fora a editorial especial anterior, xa non publicaba nada. Galaxia Xerais, bueno, cousas moi xenéricas, cousas juvenís, que, bueno, esta novela tamén é juvenil, pero digo que solo exclusivamente juvenil, non tiñamos a Terry Pratchett publicado en gallego, non tiñamos variedade nin tal. O que fun unha presentación, escuitena,
creo que non me pillei o libro, pero é un gran libro de Philip K. Dick, que collín e lle dicen oe, eu teño un borrador, tal, e eu comentei. O que lle dicen foi, va, tal. Ela dixo, mando por correo. Eu mandeño e díxome, pois non, con toda razón, non era unha obra que non estaba pulida, nin que estaba ben coloutrada, pero díxome, oes, temos unha colección aí para primeiros autores, para autores jóvenes, autores non necesariamente novel, pero sí en plan que digamos que están aí buscando entrar no mundo editorial, que están buscando tal, e collín e me dixo, preséntame unha idea, por exemplo, de Carlos Vega, que é dos máis exitosos, que é de terror. Pois collín e díxome, colle e fai unha novela pequeniña, é unha novela curta realmente, con como se chama, con ideas para como se chama, para ter fichas informativas para rapaz da ESO, e así nos introducimos, o sea, faz unha obra por encargo a túa bola, porque ela me dixo que a túa idea, que a túa historia, pero díxome unha obra con esta estrutura, pim, pam, ti fasma, e así entras no mundo editorial, e ademais te axudo, é verdad, axudaron un montón. E o conto que eu dixen, buah, increíble. E púsenme a escribir. E lle mandei unha proposta e me dixo, non, mala. E logo seguín, e lle mandei outra, e tampouco. E logo así, ata que dixo, sí, esta sí. E logo tivemos un longo proceso de edición e tal. Que pasa? Que ese proceso de edición en parte foi longo en parte que ele estaba moi ocupado, pero en parte por mí. Porque eu collín e dixen, buah, así de calquera maneira. E non, hai que facer as cousas con xeito. Eso é o que un aprende cando traballa. Por iso moitas veces cando ves a xente que quere publicar, escuito e leo, moitas veces me entendo que a xente nace del, quere publicar, quere expresarse, pero moitas veces sin criterio, porque é normal, ti ao final estás empezando nun arte, non sabes, non tal. Así que nese sentido, se ti queres publicar a tua primeira novela, o primeiro que che diría é dallo a ler a xente. O sea, colles e xente que non teña nada que ver, xente que a mellor casi non coñezas, xente que sabes que vai ser dura contigo, dallo a ler. Colles e lle das un texto e dis, cágate en min, dime por que está mal, e cando che diga que está mal, calas a boca e escuitas. Non lle retroucas, non. Escuitas. Eso probablemente é o que che faga ser mellor escritor, pero bueno, tampouco estamos con consellos de escritor, ainda que mira, eso que vos don pa vos. Nese sentido, eu diría vos iso. O único que fai falta é traballo. E despois de traballo o que fai falta é máis traballo. E despois do traballo o que fai falta é mandar correos. E despois de mandar correos esperar que vos rechasen ata que unha vos digan que sí. Ese é o camiño tradicional e máis típico actual en Galicia. Senón a cousa máis fácil entre comillas moi gordas é buscar premios. En especial premios para autores noveles, porque agora mesmo temos un problema cos premios que ti ao final te presentas a calquera premio e está Juanito con 50 libros e Pepito con 70 poemarios e estás ti unha mandiante outra detrás en plan, hola. Por iso moitas veces os premios son menores de 35 anos ou que non teña obra publicada ou tal, porque ao final queres darlle espazo a xente para respirar, para que a xente nova digamos que teña ese potencial. Se queredes inmiscuirvos dunha forma, chegar de forma, entre comillas, triunfal, e seguramente ganando moito máis do que ganaredes publicando de forma convencional, o lóxico son os premios. Pero tamén ao mesmo tempo, se vos sodes moi feis a vosa idea, se vos credes nela realmente e sabedes que non vai ser premiada porque non encaixa ca tipo de obras que se premia normalmente, pois petade en portas. Veredes diferentes editoriais de diferentes perfiles. Por exemplo, se ti ves Galaxia ou Xerais, ti hai moita obra de señor maior, novela negra, novela histórica, e logo por outra banda teñen o souvenir, que son dúas vertentes totalmente diferentes, e digamos que incluso ni sequera hai punto intermedio como a novela adolescente que hai no mainstream, que podes encontrar en FNAC ou novela de adulto joven. Eso é algo que incluso moitas veces nin se contempla na literatura gallega, é algo que hai que ter en conta a hora de escribir unha novela ou non. O contrario, dis, non o fai a xente porque non o facer eu dúas veces. Ese tipo de historias é no que eu me fixen cando tiven facendo a selección de editoriais e ao final o que deberías facer ti a hora de plantexarto.
eu ahora mismo, por exemplo, con esta editorial vou dicir, estou encantado, pero ao final isto é un proceso de longo camiño. Ti empezas e tal. Nese sentido, eu creo que o mellor que vos podo dicir é iso. Collades, busquedes a lista de editoriais ou busquedes a lista de premios que haxa e vos poñades a escribir. Tan sincero como a iso. E se queredes máis consellos e mellores, seguideme. Moitas gracias.